Imos comenzar agora ca explicación do cuarto día do seminario de introducción a R. Como sempre, temos todo organizado nun cartafol. Abrímolo. Aquí xa coloquei un acceso de proxecto que abro. Entón xa teño o RStudio preparado para iniciarse no cartafol día 4 como cartafol de traballo, directorio de traballo. Entón vou traballar dentro dun ficheiro de R Markdown. Pode ser igualmente un script de R, pero vou facelo así. Como me parece xa escrito, borro todo. Con control A permíteme seleccionar todo o documento. Despois borro, teño o documento en blanco. Podo guardar. Como ficheiro RMD. Ben, imos empezar explicando unha operación máis de cando traballamos con datos, a fusión. Con frecuencia temos que traballar con datos procedentes de distintas bases de datos, de distintos ficheiros ou que están en distintos obxectos, e é necesario unilos nun obxecto común. Iso é o que se denomina habitualmente de fusión. Para facelo é necesario usar diferentes comandos en función do tipo de obxecto co que traballemos, do tipo de estructura. En principio, vou preparar os comandos previos. Un comando para que non me aparezan avisos cando execute o RMD, e as librerías que sei que vou usar. Imos empezar polo caso máis elemental, vectores. Un vector non é máis que unha colección de números. Por exemplo, este era un vector. Unir dos vectores vai ser simplemente usar o comando C. Dado que son estruturas que non teñen dimensión, é como se fose unha sola fila, e poñemos unha fila a continuación da outra. O sea, C para concatenar os vectores V1 e V2. Gardos en VV, perdón, non executara. Entonces agora xa teño un vector VV que é a unión dos dos vectores anteriores. Primeiro o vector V1, despois o vector V2, conseguida a súa fusión co comando C. Podelo comprobar executando. Ben, como os dixen, esta é a situación máis elemental. A seguinte serían as matrices. Sabedes de matemáticas que unha matriz sería unha colección de números organizados en filas e columnas. Como entende R unha matriz? Pois exactamente así, é como se fose un vector o que asignáramos dimensión. Unha dimensión para filas e unha segunda para columnas. Un vector, por sí solo, non ten ningún tipo de dimensión. Pero, por exemplo, creo ahora un vector hola. Sigue sendo un vector, porque non ten dimensión. Pero mediante o comando matrix
e podo decir que me garde agora en ola os propios elementos de ola, pero con 3 liñas. Eso implica que son 6 elementos, 3 liñas e 2 columnas. Creo así unha matriz. Esta é unha estrutura que aínda non comentara neste seminario de R. Pode parecerse a un data frame, pero é máis simple, é unha situación intermedia entre un vector e un data frame. Pode decirse tamén que é un vector con dimensións. Se agora miro que dimensións ten ola, dime, pois ten 3 filas, ten 3 filas e 2 columnas. Ben, como se fusionan dúas matrices? Aquí xa temos un pequeno inconveniente, posto que as matrices non son só filas, teñen filas e columnas, entonces poden non coincidir o número de filas das dúas matrices ou o número de columnas. Entonces temos que ter en conta eso a hora de fusionalos. Por exemplo, creamos 3 matrices. A primeira de 10 filas e 4 columnas, a segunda 10 filas e 2 columnas, e a terceira 5 filas e 4 columnas. Podelo comprobar. Ben, entonces a primeira matriz, como podemos fusionar coas outras dúas? Por exemplo, ca mat2f podedes ver que ten diferente número de columnas, entonces non podíamos poñer mat1 encima e mat2f debaixo, pero si podemos poñela a un lado, posto que teñen o mismo número de filas, 10. Entón, eso consíguese fusionar matrices co mesmo número de filas co comando cbin, vendría sendo pegar columnas. Entonces, como teño o mismo número de filas, obteño unha matriz que é fusión das dúas anteriores. Hai un comando similar para as matrices que teñen o mesmo número de columnas pero distintas filas. Isto é mat1 e isto é mat2c. Podemos colocar mat1 e debaixo mat2c, que é o que fai o comando rbin, pegar por filas. Correxo isto. Entón teño as mesmas columnas, pero as filas de mat2c siguen as filas de mat1. Esta é a forma de fusionar matrices. Hai que ter en conta que coincidan a dimensión na que queiramos pegar, sean filas ou columnas. Para continuar cos tipos de fusións, imos unir agora dos grupos de datos máis diferentes. Temos nos ficheiros dos ficheiros con datos, podemos botar unha ollada, son datos procedentes da enquisa de presupostos familiares.
son datos de distintos individuos, no que aparece o número de fogar que ocupan, idade, etc, etc. Entón, eu necesitaría ter aquí tamén a comunidade autónoma que ocupan, e non a teño. Onde está? Teño colocada nun ficheiro diferente, non ve? Aquí aparece o número de fogar, o que e ao lado o número de comunidade autónoma que lle corresponde. Entón, se quero ter para todos estes individuos a comunidade autónoma que lle corresponde, podo combinar os datos dos dos ficheiros. Entonces, eu podría facer de forma que a todos os individuos que están no fogar 1 lle corresponda a comunidade autónoma 7, que é a comunidade autónoma dese fogar. Algo semellante para 2, para 3, etc, etc. Entón, tería fusionados datos procedentes de dúas bases de datos ou de dos ficheiros distintos. Entón, para conseguilo, obviamente, primeiro leerei os datos. Para o primeiro datos 0, para o segundo datos 1. Como se fusionan? En R básico hai un comando que se denomina merge. É simplemente a combinación de dos dataframes. Recordemos que ao ler con reacceso V2 o que eu teño son dos dataframes, datos 0 e datos 1. Entón, realmente o que estou facendo agora é combinar ou fusionar dos dataframes. Ben, merge fusioname datos 0 e datos 1, pero hai que indicarlle cal é a variable que me vai axudar a facer a fusión. Nese caso é a variable a columna número. Podedes ver que o número era o número de fogar. Aquí isto procedía do ficheiro de fogares. Cada número representa un fogar diferente que pode ter diferentes membros. Usando esa característica, aí podo incluir os valores da comunidade autónoma dentro do ficheiro de datos. Entón, se eu executo merge, en principio non o estou guardando, saliríanme todas as variables que xa tiña e unha nova columna que a comunidade autónoma. Os dos primeiros individuos están na comunidade 7, que era a comunidade autónoma do primeiro fogar. Se usamos deplir, temos distintos tipos de comando de tipo join. Por exemplo, inner join. E a idea sería a mesma, fusionar dos dataframes colocando a columna como referencia a columna número. Executámoslo. Ahora se o gardo en datos, como sempre, hai que cargar as librerías antes de executar. Ben, teño ahora un dataframe en datos que é a fusión dos dos anteriores. Estas serían dúas maneiras de fusionar dataframes. O seguinte paso vai ser presentar a distintos tipos de transformacións de variables. Transformacións poden ser, por exemplo, no caso de variables cualitativas, recodificar, o sea, cambiar o tipo de etiquetas que teñen os distintos niveles, ordenalos. Ou para variables cuantitativas, pois cambios de escala, de potencias, simples, bueno, calquera tipo de operación. Entón, imos seguir cos mesmos datos que acabamos de crear. O conxunto de datos que procedían de que ser presupostos familiares eran un grupo de variables.
Un primeiro exemplo de transformación é recodificar niveles. Por exemplo, na variable temos unha variable sexo, varón, muller, que toma valores 1, 6. De feito, incluso a propia variable está considerada como unha variable numérica, se non me equivoco. Entonces, o primeiro que imos facer é transformala nun factor e ademais cambiando os valores 1 e 6 por algo máis indicativo, vm. Para transformar os datos en factor, comando factor aplicado á variable. Ademais, podo transformar o 1 e o 6 simplemente indicando as etiquetas que quero que sean v e n. V sustituirá o primeiro dos elementos e n o segundo. Cales son? Podese ver, normalmente é unha ordenación alfabética. O sea, primeiro un, despois o 6, pero podese comprobar facendo unha táboa. O primeiro 1, segundo o 6. Por lo tanto, v sustituirá o 1 e n sustituirá o 6. Non o vou guardar. Entón, simplemente vou usar un obxecto borrar para recordar despois que non penso usar. Vamos comprobar que ahora temos a mesma táboa de antes, pero con etiquetas v e n. Isto está feito con código básico. Usando deplir, como se faría? Pódese facer con comando mutate. Mutate crea unha columna nova nos datos. Hai que asignarlle un nome e unha operación que se guardará nunha columna que teña ese nome. Dado que xa teño algo que se chama sexo, o que se fai é sustituir a columna sexo vella por unha columna nova. En principio faríase se guardase os datos, pero o único que vou facer é coller o obxecto datos e entón aplicarlle mutate, cambiando 1 por v o 6 por m, e entón contar o número de casos que hai diferentes. Isto sería equivalente a unha táboa. E aquí está. Se quixera guardarlo, podría ser o mismo, pero indicando que o garde, por exemplo, en borrar. Entón tería un novo obxecto chamado borrar, no cal a columna sexo estaría formado por vs e por ms. Podría chamar datos e traballarse directamente cos datos modificados. Por se acaso non o mencionei, isto é un tubo, é unha forma de sustituir os parénteses que aparecen en outro tipo de fórmulas. Tamén está bastante asociado cas fórmulas do TIBS e de forma abreviada. Podes sacar, en vez de escribilo, con control mayúscula M. Eso abrevia tempo. Ben, xa temos
recodificación de datos cualitativos. Que outras opcións hai para operar? Por exemplo, reordenalos. Bueno facer con outra das variables, con estado civil. Estado civil aparece tamén con valores 1, 2, 3, 4 e 5. Entón, primeiro vou recodificar. Número 1 é solteiro, casado, viudo, separado, divorciado. Entón, vou modificar, vou tomar o obxecto datos e entón crear unha nova columna e civil legal con eses valores recodificados e gardo nun obxecto novos. Executo e aquí teño un obxecto novos no que estado civil legal é o que cambiei. Entón, ordenar niveles nunha variable cualitativa. Para que pode ser interesante? Imaginade, por exemplo, un diagrama de barras con bar plot. Ten esta forma, pero por la razón que sea, vedes que tende a agrupalos ordenarlos de forma alfabética e tamén a orden que teñen os niveles dentro do factor estado civil legal. Como se pode cambiar eso? Pois, por exemplo, usando un paquete, un comando dun paquete, do comando forcats. Collería os elementos de estado civil legal e entón reorganizos, poñendo primeiro casado, solteiro, viudo e separado, divorciado. E con esos guardaríaos. Que pasa ahora co diagrama de barras? Se executo ese, que xa están cunha nova ordenación, precisamente que lle mandei. Podes tamén comprobar se lle pido os niveles que mo saca co orden que eu lle estaba propoñendo. Seguimos agora con transformacións, pero para variables cuantitativas. O típico neste caso é crear novas variables a partir das existentes. Por exemplo, e podo crear unha variable nova que chamo rareza, que multiplica a columna impexac por 0,5 e el resto 4. Fago co comando mutate. Entón, ao usar ese comando, aparecería unha columna nova que se chama rareza con estas construída desta maneira. En vez de gravar os resultados, simplemente vou sacarlle un summary para que o vexades. Ben, executei e efectivamente teño un rareza que calculei desta forma. Podo facer o mesmo combinando dúas variables, simplemente colocando na fórmula. Esta é unha rareza diferente. E podo crear, por exemplo, máis de unha variable. Unha variable rareza e
unha variable rareza 2, simplemente mutei, abrir paréntesis e colocando os dos comandos co nome e separado por unha coma. Rareza 2. Outra posible transformación é o que se denomina discretizar. Esta transformación consiste en transformar unha variable continua nunha variable discreta en función dos seus valores, que pode ser unha variable discreta, pode ser, por exemplo, unha variable agrupada en intervalos. Unha forma de facelo, tamén usando mutei, creo unha columna que estarei transformando a columna edad. Collo a columna edad e aplicolle un case when. Isto é un condicional. Según o valor, este condicional está me dicindo, está incluído en deplir. Tamén non está na biblioteca básica. Hai un comando que se pode usar na biblioteca básica, pero este é realmente máis cómodo. Entonces, se o valor de edad é menor ou igual que 25, cambia ese individuo e ponlle menor ou igual de 25, ese texto. Se a edad está entre 45 e 25, coloca intervalo 25,45. E así, o seguinte, finalmente, todos os que non cumplan as tres condicións anteriores, que les coloque mellor que 65. E deciden guardalo nun obxecto novos. Executaría. Claro, porque hai que executar desde o principio, ou executar desde un sitio que identifique como un comando inteiro. Ben, podemos ver agora novos. Hai unha edad incluído en novos, e con count podo saber cantos elementos hai cada tipo. Ben, aquí podes observar unha cosa que non me gusta, que é que debía estar menor que 25 antes, isto despois, etc. Pero bueno, como xa fixemos antes, podo reordenar. Aquí teño a reordenar con RCT level. Aquí teño o reordenamento feito e podo decidir guardalo. Co cal xa tería en novos unha columna edad agrupada en intervalos. Outra posible operación ou outras posibles están relacionadas cos NAs, cos elementos ausentes. No primeiro caso, en InPSEC podemoslo comprobar. InPSEC é os ingresos do fogar, para que vos sone. Ben, aparecen, por un lado, NAs, e por outro aparecen bastantes menos 9. Na codificación en que se reportos familiares, o menos 9 significa que non contestaron, mentres que NA, por la razón que sea, non ten sentido, ese valor está vacío. Ben, pode nos interesar transformar todos os NAs nun valor menos 9, ou ao revés, todos os menos 9 en valores NA. Para a nosa análise, podría ser algo equivalente. Como se fai? Pois creando unha variable nova, chamándolle InPSEC, e co comando replace NA. Con isto, vemos aquí,
Replace NA significa que saco todos los NAs y van a ser sustituidos por un valor. De esta forma, todo que antes era NA pasa a ser menos 9. Puedes comprobar aquí que non existen NAs e todos foron transformados en menos 9. Podo facer ao revés. De momento non fixe ningún cambio en datos. Se coloco un NA if, isto é un condicional. Está dicindo que en impexac, onde haxa o menos 9, que coloque un NA. Se o facedes, que vemos que ahora aquí hai 34.097 NAs, mentres que antes había simplemente 12.000. Todo que era menos 9 pasa a ser transformado en NA. Entón, manipulación de NAs. Replace NA, colocar un valor diferente en todos os NAs, sustituir todos xuntos, e ao revés, transformar un valor determinado, todos os elementos con un valor determinado en NA, con NA if. A seguinte operación que imos realizar será a de crear variables por agregación. Eso consiste, por exemplo, aquí temos unha colección de 3 variables con 3 individuos con 3 elementos para cada unha. Entonces podemos agrupar, por exemplo, soldo, creando unha variable que teña o soldo medio de homes e o soldo medio de mulleres, que sería esta, ou calcular o soldo medio por anos, ou transformar que un rango de soldo e o rango medio e o soldo medio para cada un deses rangos. Son 3 transformacións por agregación. Crear un novo conxunto de datos no que se reduce o número de individuos e individuos que teñan unha característica común, asígnaselle pois un valor representativo, que é moi habitual en media aritmética ou podría ser unha mediana. Para facelo, vou usar os datos dun paquete de R. Os paquetes de R non só son comandos, senón que tamén poden traer datos. En particular, o paquete é Gapminder. Que é unha colección. Gapminder é creo que unha fundación que organiza e difunde datos principalmente económicos e internacionais. Entonces un extraído desa colección están os datos do paquete Gapminder. Miraríamos, cargaríamos o paquete, e unha forma de saber que inclúe é mirando no help. Podemos buscarlo directamente aquí. Entonces, tal datos, países, un factor con 142 niveles, o sea, 142 países, 5 continentes, anos, esperanza de vida, poboación, PIB per cápita. Tres variables económicas e despois distintos factores. Podemos velos simplemente Gapminder. Entonces, que aparece? Por exemplo, vese que Afganistán ten varios elementos, porque ten un para cada un dos anos representados. Sería así para calquera dos países que consideremos. Ben, podemos ver exactamente como son os datos co comando glimpse. É algo parecido ao str, pero é un comando de plir.
Esas son as variables. Dos factores, unha variable inteira, discreta, debíase decir, e despois tres variables económicas. Dúas continuas, bueno, en realidad tres continuas, a pesar de que lle asigne a característica de inteira. Asignalla porque non lleve decimales. Entonces, con eso podemos traballar. Podemos, por exemplo, agrupar por países. En vez de ter un dato por ano e país, poñer, por exemplo, unha media de alguna destas variables para un país determinado, unha media de cada un deses anos. Isto sería crear unha variable por agrupamento. Pódese facer igual que distintos tipos de operacións co comando sumarais. Ben, neste caso o proceso é algo complexo. Tomamos os datos de Gapminder, creamos unha agrupación. Iso é necesario indicarlle que queremos que os datos estean agrupados según os niveles de variables en particular. Entonces, por país e por continente. Despois seleccionamos as variables coas que queremos traballar finalmente. Vou prescindir de poboación, pero bueno, vou me quedar únicamente con a esperanza de vida. Vou crear unha esperanza de vida media de todos os anos para cada país. Entonces sumaréis por varias cosas: frecuencia, número de datos que hai de cada un deles, o que chama mínimo vida, esperanza de vida mínima de todo ese período, e vida media, media aritmética. E entonces vou crear por agrupamento tres variables. Se había 12 anos de cada país, vedes que agora cada país ten unha línea. Mínimo de vida en Afganistán de esperanza media era de 28 anos, mentres que a vida media de 37. Isto é crear por agrupamento. Ben, con isto acabamos o da transformación de variables. Imos empezar con algunhas cuestións de programación, pero simplemente como práctica fixemos na clase crear cos datos de Gapminder dúas variables novas. En principio, Gapminder, non me fixei antes, ten o PIB per cápita. Entonces, como calcular o PIB total? Simplemente multiplicando os valores do PIB per cápita pola poboación. Isto é transformar unha variable continua, en realidad de dúas, crear unha variable nova. E despois, un exemplo tamén, combinando, crear, discretizar, transformar a esperanza de vida en función dos seus valores, e asignarlle ao primeiro cuartil os que se queden debaixo do primeiro cuartil pouca esperanza de vida, un nivel medio para os que queden entre o primeiro cuartil e a mediana, e a todos os demais alta, e guardalos como novos. Isto é un exemplo que fixemos nun exercicio na aula, e así pode verse o resultado. Seguimos ahora con algúns conceptos de programación. Empezamos con un condicional. Condicional se temos un exemplo cando usamos o case when, pero o condicional máis frecuente é un if. Se cumpre unha condición, fai isto; se non se cumpre, fai outra cousa. Por exemplo,
temos un valor k igual a 3. Entón eu fago unha condición if que me diga que se k é positivo, me saque o resultado ou que me diga un texto de k é positivo. Dolle a k valor 3, executo e efectivamente dime que k é positivo. Se lle dou valor de menos 2, entón non sale nada, porque non se cumpre a condición. Entón, o condicional, este comando if é un comando condicional. Débese meter a condición entre paréntesis e despois entre chaves todas e cada unha dos comandos que queiramos colocar. Podemos colocar outra cousa. Sempre que se cumpla que k maior que 0, aparecen, execútanse todos os comandos que están dentro destes dos corchetes. Ben, pero que pasa? Porque cando non se cumple, non saca nada. E nós podemos estar interesados en que si faga algo en caso de que non se cumpla esa condición. Entón, eso complementase cun comando else. Cun else teríamos unha alternativa a realizar en caso de que non se cumpla a condición de partida. Bueno, por exemplo, pois cumpliría isto. Comprobamos efectivamente como k é menos 1, o if execútame dicindo que é negativo, que se lle vale. Ben, este é un comando moi usado. Aquí, por suposto, podríamos poñer outro tipo de condicións. Por exemplo, simplemente operacións lógicas. Se cumplise esas dúas condicións, teria que edificar que fose maior que 0 e igual a 0. Só cumplirá o 0, pero é unha, para que vexades esa idea de que dentro desa condición podes poñer cosas sofisticadas, non só un comando elemental como k maior que 0. Ben, unha alternativa máis simple do comando if é unir todo nun solo comando. É o comando if else. Entonces, ponse primeiro a condición e separado por comas o que queremos que nos produza, que podría ser un número. Por exemplo, menos 9. Entonces, isto é unha forma resumida de poñer o mesmo que había aquí arriba. Se ven con menos comandos. É máis simple, para cousas máis rápidas. Se necesitamos poñer un código máis sofisticado, teríamos que poñelo deste estilo. Ben, pois a menos 2 se le diría un o menos 9. Finalmente, para rematar, outra estructura de programación, un bucle. Este é un bucle. É facer algo para unha variable, para un valor determinado, un determinado número de veces. Aquí digo, para i
desde 1 hasta 5, recordovos que un 2.5 significa os números entre 1 e 5. Executa todo o que está entre chaves, sustituindo o valor de i en cada ocasión polo que recolla de aquí. Entonces, ao executar eso, ponme i, o valor de i e o valor de i cadrado, un 1, 2, 4, 3, 9, etc. Entonces, esa é a idea dun bucle, realizar distintas operacións facendo un cambio pequeno que é o que medí o número de veces que vou usar o bucle. Aquí tería unha variable i que cambiaría un determinado número de veces e que modificándoa vou executar unha serie de comandos. Outro exemplo supoño, por exemplo, que non existise unha función suma en R e podría facelo mediante un bucle, sumar os 5 primeiros números. Creo un obxecto no que guardaría os resultados, chamolle suma igual a 0. Entón fago que me recorra os números desde 1 hasta 5, fago i igual a 1, i igual a 2, i igual a 3, i igual a 4 e igual a 5. Entonces, para cada un deles, para suma igual a 1, vaime sumar o valor de i, o valor existente de suma, e vai no guardar outra vez en suma. Pódese ver poñendo con paste. Paste é un comando para pegar texto. Entón, desta forma, vaime sacar como resultado o texto se sumou e o valor da suma. Entón, cada vez que pase o bucle por esta zona, vai imprimirme suma o valor antes de facer esta operación, despois o valor feito, para que vexades. E cada vez que pasa, o valor de suma engádelle o valor de i. Ben, estaba con 0 e sumolle 1. Cando valía 1, sumolle 2, pasa a 3, máis 3, 6, máis 4, 10, 15. E despois a posteriori teño todo guardado e o valor de suma é 15. Esta é unha das pequenas cosas que se poden facer con bucles. Por suposto, poden ser cousas máis elaboradas. Un pouco máis elaboradas. Vou non facer, en vez de facelo con números, e vai recorrer un índice de palabras. Vai ser igual a hola primeiro, despois a que, despois a tal, e despois a... bueno, estás, con acento. Sácame primeiro a palabra correspondente a cada unha dos pases, e despois dime cal é o número de caracteres que ten, ou máis que dicirlo, gárdao no vector hola, co cal o que vou conseguir é que me cree un vector hola co número de caracteres que ten cada unha destas palabras. Executo e dime que hola con estes 4 nomes, con estes nomes, hola ten 3 palabras, que ten 3 letras, que ten 3 letras, tal 3, e estas ten 5. Feito tamén con bucle. Redondeando un pouco. Volvemos a hacer o mismo, pero saco ahora, aparte de guardar, vamos a sacar unha frase cada con paste.
Antes fixeno con paste, era con paste cero. A diferencia é que en paste separa as cousas que une mediante un espacio en blanco, mentres que aquí non pon ningún tipo de separación. A separación habría que indicarlle así, por exemplo, un espacio en blanco, se quixera, que non é o caso. Ben, executo, entonces imprímeme cada unha destas frases e en ola xa me ten guardados os datos que necesito. Ben, e con isto remátase o vídeo da clase do seminario de R, da cuarta clase.